Ante a falla de chan industrial no Barbanza, esgotado xa nos 4 concellos, o BNG presentou iniciativas no Parlamento demandando a Xunta que retome o proxecto do Parque Empresarial do Barbanza para evitar a fuga de empresas cara a outras bisbarras. É certo que a carencia de chan industrial está supoñendo a fuga de empresas das nosos concellos a outras comarcas e incluso fora do país e, por tanto, son postos de traballo que non se xeran nas nosas localidades. Dende o Concello de Ribeira, levamos moito tempo traballando en xerar ese chan industrial necesario onde poder asentar as empresas e tamén darlle posibilidade de que amplíen as que xa temos instalados no noso municipio. Lembran dende o BNG que este proxecto, iniciado en 2011, segue vixente, posto que foi incluído no Plan Sectorial de Parques Empresariais de Galicia, aprobado pola Xunta en 2014. O Parque Empresarial da Barbanza, a construir entre os concellos de Ribeira e a Pobra do Caramiñal, sigue absolutamente vixente dentro do Plan Sectorial de Áreas Empresariais de Galiza, aprobado pola Xunta de Galiza no ano 2014. Polo tanto, é unha posibilidade que a Xunta ten de primeira man. Só ten que desenvolvelo. E digo só, entre comillas, ¿no? Porque somos conscientes de que desenvolver o chan industrial pois require de moita planificación e require de moitos estudios e require tamén pois de dotación orzamentaria. Pero ben, ese chan está delimitado aí. Tanto está delimitado e incluído nese plan sectorial de parques empresariais de Galiza que a día de hoxe ese chan xa é urbano. Os veciños están pagando o recibo da súa contribución como chan urbano, non como chan forestal. Os máis de 600.000 metros cadrados de superficie industrial previstos darían servizos 4 concellos, que na actualidade están inmersos na ampliación dos actuais polígonos, que xa non dispoñen de chan para satisfacer a demanda das empresas da comarca.